debeu haber unha contaminación cruzada ou algo na cociña, porque xa estaban procedendo xa a traballos de limpieza, porque era tarde e nesa mesa, pois, repetindo uns cafés, pois, levaron unha tetera da cociña, pois, que debía levar desengrasante ou un produto de limpieza, e sucedeu, pois, o que todos sabemos, que houve unhas persoas, pois, bueno, con queimaduras na boca e no esófago, que tiveron que ser tratadas, pois, e marchar ao hospital. Non é fácil que ao final, se unha queimadura nos queima nun brazo, imaginemos na boca. Foron festexar o San Froilán e acabaron no hospital. E atentos a isto, porque un grupo de 30 amigos estaba comendo nunha polvería, algúns deles decidiron repetir o café, e o café estaba contaminado con deterxente. Xa cando comezaron a bebelo, notaron esas persoas que lle estaba irritando moito a gorxa e acabaron 6 persoas ingresadas no ULA. 3 delas xa foron dadas de alta e as outras 3 seguen ali porque estanselle facendo probas, inda que a súa vida non corre perigo, pero toda precaución é pouco. Claro, e por que 6 desas 30? Porque foron as 6 persoas que pediron un segundo café. Xa era tarde, podíamos falar co dono da polvería, dinos que aí xa se estaba limpando a cociña e produciuse a contaminación entrecruzada que xamais se debería cruzar, e de feito, dinos que está destrozado, de feito, e pídelles 1000 disculpas porque é algo que non podría pasar. Por certo, non falamos dunha caseta de polvo, que se dixo que era dunha caseta de polvo, en absoluto. E ante esta situación, facémonos unha pregunta. Emilio, viámoslo ao inicio deste Hora Galega. Que temos que facer se nos pasa algo disto? Se nos intoxicamos? Como temos que actuar? Importante, porque tanto é en positivo o que temos que facer como o que non debemos facer. Para iso estamos aquí en Emerxencias Galicia, en Urxencias Sanitarias, no 061. Doutor Galo Martínez, boas tardes. Boas tardes. Xa dixen un ano inicio que non debemos de facer, lembrámola agora, pero temos algunha máis. Vai variar tamén dependendo do tipo de deterxente, de limpiador, pero que non debemos facer como nunca, común? Bueno, pois na ingestión deste tipo de tóxicos, xa sexan deterxentes ou calquera outra cousa, polo xeral, o que non se debe facer nunca é provocar o vómito. Nunca. Hai algunhas situacións moi concretas nas que se podería, pero sempre baixo supervisión médica. Hai que recordar que o que fai dano entrar pode facer dano sair tamén. Teníamos nesa dobre vía, non? De Exacto. Entón, polo xeral, moitas veces temos incluso para algunhas sustancias, pois sí, hai que facer que o paciente vomite, non provocar o vómito. Dicíanos desde o estudio, dicíanos Espiña agora, dicíanos, e que si podemos facer? Vai variar tamén, dependerá do tipo de deterxente, se contén mesmo sosa cáustica, non, unha lixivia, pero que podemos facer? Se sabemos que cruzadamente ou de maneira directa tomamos algún destes elementos. Bueno, o primeiro máis recomendable é chamar o 061, porque dependendo diso, os tóxicos son moi variables, hai tóxicos de moitos tipos, e dependendo cal sexa, o que hai que facer é diferente. E iso, se hai que facer algo no punto antes de que o paciente chegue, por exemplo, a un hospital, sempre ten que ser baixo consello médico. Entón, chamar un profesional sanitario, pois atenderá e lle dirán exactamente o que teñen que facer. Sempre nesas mans, como nos dicías, sempre esa chamada ao 061, Urxencias Sanitarias, desde onde estamos a facer este directo, agradecemos tamén ao doutor Galo Martínez, pero antes xa me facía vostede un avance tamén fora de cámara que dicía, nalgún deses casos, mesmo algún elemento cotián, lácteo, sí que nos pode vir ben. Sí, bueno, habería que avalialo, por exemplo, no caso da lixivia, asegurarse de que efectivamente o que se inseriu foi lixivia, e se o paciente está en condicións de facelo, sí que se pode dar un vaso de leite para compensar o pH que produce a lixivia. Non ou no caso dun xel doméstico, por exemplo, os xeles habitualmente son pouco tóxicos en sí mesmos, pero sí poden provocar espuma, e esa espuma pode producir broncoaspiracións. Entón, nese caso, podese tomar unha cullerada de aceite, por exemplo, pero hai que estar seguros de que foi xabrón e non outra cousa. E iso só non lo van poder certificar, neste caso, vemos detrás, tamén o vemos aquí na propia indumentaria, Urxencias Sanitarias 061. Importante, logo volvermos a falar dun atragoamento mortal, costoulle a vida a un home onte en Vilalba, e importante porque imos lembrar unha vez máis que podemos facer e que está da nosa man, atención importante, aínda que sexamos nós mesmos que suframos ese atragoamento. Nuns minutos, grazas, doutor. É importantísimo que teñades isto claro, chamar sempre o 061, porque detrás do fío telefónico hai médicos profesionais que che van dicindo paso a paso como actuar. De verdade que é fundamental, sendo o primeiro que temos que facer.
E precisamente este caso de Lugo lembrounos outro caso que pasara que acontecera en Vigo. Pablo, un veciño de Salvaterra, estaba para comer en Vigo nun restaurante e pediu, mentras iba mirando a carta, unha auga con gas. Nada máis inxerila, nada máis bebela, xa notou como lle ardía directamente a gorxa. De feito, tiña un refresco de cola ao lado, intentou no beber, non lle calmaba, así que foi correndo ao baño para beber auga e estivo ingresado nada máis e nada menos que 17 días. Meu Deus, pois 6 meses dese terrible accidente, 6 meses despois, e queremos saber como se atopa, así que saudámoslo xa. Pablo González, moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Pablo, despois de todo este tempo que estiveches recuperándote, nos queremos saber, pois, se agora xa eres capaz de facer vida normal ou quedaronche algún tipo de secuelas? Físicamente estoy bastante bien, ya hago vida normal prácticamente. Es verdad que en el tema alimenticio aún tengo secuelas, aún no puedo comer ni beber de todo, pero bueno, prácticamente lo que es, por suerte, a nivel físico estoy recuperado y puedo hacer una vida relativamente normal. Pablo, lémbrame que cando falamos contigo hai 6 meses, xa te veches a amabilidade de atendernos, ao sair do programa e os seguintes días todo o mundo me facía unha pregunta: que diantres tiña esa auga? Que foi o que bebeu Pablo? E non sei se 6 meses despois, Pablo, podemos xa responder esta pregunta ou aínda non? Sí, es de las pocas preguntas que puedo responder. Al final, el análisis de la botella que se llevó se contrastó que tenía un tipo de sosa cáustica. Sosa cáustica, entendo na propia botella, non o líquido dentro, non? O sea, estaría no propio recipiente, digámoslo así, ou que? Sí, fue el análisis de la botella lo que se concluyó que tenía un tipo de sosa cáustica. Claro, Pablo, estamos falando de que, pois, supoñemos que ese restaurante non tiña nin idea do que tiña a botella, non sei se xa tendes data para un xuizo, e se hai máis implicados que o propio restaurante. Pues en parte no lo desconozco, sé que ahora a mí me hayan llamado para una vista previa y testificado, y ahora creo que está el restaurante también, por lo que vi en la prensa, se citó para la vista previa. No sé si a la envasadora también la han llamado, y lo desconozco. El tema del juzgado lo desconozco un poquito. Polas túas palabras, Pablo, entendo que no seu momento ti non adoptaches accións legais. Entendo que hai un proceso judicial aberto, pero por outras vías, que non foi a túa denuncia, polo que estou entendendo. Sí, como fue por consecuencia de daños bastante graves, por lo que yo entendí, la Fiscalía abrió causa y nosotros, mi abogado, quiso personarse como parte perjudicada. O sea, ti non chegaches a poñer a denuncia, digámoslo así, para que nos entendamos. Sí, exacto, sí. Pois, Pablo González, de verdade que nos alegramos que a túa mellora pois sea esta, que xa nos fales de que estás recuperado físicamente. Estaremos máis que pendentes pois das medidas legais que se tomen ao respecto dese terrible incidente que che pasou. Moitas grazas por atendernos hoxe. Nada, muchas gracias a vosotros, muy amables.